atopámonos en Conbarro, vila que foi declarada fai 50 anos Conxunto Histórico Artístico, en novembro de 1972. te a ocasión de conocer unha parte moi importante desta vila, que é a súa xente. Pois agora estamos con dous representantes da Solaina, pero contádenos que é a Solaina. Pois unha asociación de defensa do patrimonio que xa ten máis de 30 anos que se fundou en 1987 coa idea de defender o patrimonio de Combarro, por unha parte estudialo e por outra parte, digamos que difundir os os valores que ten e eh, coidar de que o pobo estubera ben, de forma que os que nos visitan, pero sobre todo a xente que esté aquí viva nun pouco confortable, no que se sinta ben e e, e e no que se sinta orgullosa de vivir, non? Falemos un poquinho do patrimonio de Conbarro. Desde un punto de vista arquitectónico, mm, estructural, digamos, eh, a importancia de Conbarro eh, está relacionada, este Conbarro que temos hoxe, ten a, a relación directa con Mosteiro Vieito de San Xoan de Pollo, non? Eh, a través de desordenamento, que hoxe non podríamos decir o planeamento foron desenvolvendo a través desa vía principal que concebiron, que sería a Rúa Nova, e esa Rúa Nova, basicamente, funciona como elemento comunicador, pero a vez distribuidor. Habría que decir que con barro é binomio, o binomio do campo e o binomio do mar. E entón, hai eses calexóns que van ao mar, pero tamén están os carreiros que irían a zona dos campos, a zona das veigas e a zona de Chousa. E, e unha cousa moi importante é que eh, o, o, o que foi o desarrollo do povo en dúas alturas. As casas eh, da marxen sempre teñen vista ao mar, as nunca, porque era trascendental, tanto para, digamos, luz, temperatura, incluso esa cuestión de que se podía ver os, os, os barcos, os barcos que chegan e se van. Todo eso, sí. era, era moi importante. Sí. E ese binomio do que comentaba de Mar, e tamén, por outro lado, pois eh, a terra, os labregos, tamén fixo que apareceran orrios non? E incluso preto do mar que é unha das características tamén principais de, de Conbarro, máis visibles, digamos. Sí, sí porque hai, hai moitos e ademais teñen esa característica eh, que están, como neste caso aquí, perto de nós, entre as casas, pero no caso de Conbarro, fixos unha especie de muro costeiro que, que andrá este moi ben eh, documentado. Eh, nos entendemos que no século XVII, que foi cando o millo chega aquí e se espeza a expandir. Os pois necesita espacio, hai que guardalo, hai que acumularlo. E eh, creas esa franxa, ese muro, ese balo costeiro, eh, en ese espacio do muro costeiro levantas a maior parte, hai máis de 30 eh, orreos nesa, nesa zona costeira ganada o mar. Non? E outras características de Conbarro son os soportais. O soportal de Conbarro é diferente no sentido de, de dimensional e de función con respecto de Pontevedra ou de Compostela. Non? Dicía, cando estivo aquí Carlos Maside no ano 52, que vivía en Conbarro, dicía que era un lugar de traballo tamén e de plática. Non, ese sentar, ese banquiño para estar aí e comunicarse e facer os labores que había que facer. Imos falar agora tamén pois de como foi cambiando non? con barro dende que vos erades pequenos, E como era esas plazas, como estaba todo, como foi cambiando, como está agora, e tamén a participación na Solana en todos estes cambios. Contanos, contadenos. Bueno, pois, eh, lóxicamente, os que nacemos na década dos 60, eh, vivimos moitos cambios, non? Con Barro, ainda hai 60 anos, tiña un modo de vida moi, moi tradicional, non? No que moita xente vivía da terra, vivía do mar, había xente na emigración, bastante e había xente navegando ben en mercantes ou ben en barcos de, de, de pesca, non? A parte dos mariñeiros que estaban. Iso, iso con barro que nos, que nos vivimos, non? E cando nos creamos a acción nos anos 80, eh, con barro tiña, tiña bastantes, bastantes carencias. Entre outras cousas, as rúas, ahora que están eh, moi ben empedradas, eh, prácticamente está todo empedrado, naquel momento había zonas que non estaban empedradas, que se enlamaban no, no, no inverno. E entonces digamos, que traballamos moi cerca da xente Eh, abordando problemas do día a día, problemas esenciales para mellorar as as condicións de vida. Eso foi o con barro no que nos empezamos a a traballar.